Shirley Fernández Frellas, acadaches junto ao teu pai títulos importantes, incluso a nivel do campeonato do mundo, nun deporte do motor pouco coñecido, os ecorralis. Benvida. Un aplauso. Segundo investigamos un pouco, corredes con coches eléctricos que non contaminan moito, dai o nome de eco. Estas probas consisten en pasar por uns determinados puntos no tempo que indique os xuíces. É así ou premias a velocidade? Non, nesta modalidade premiase máis a regularidade e a exactitude. Nós o que facemos é que antes de cada ecorrali danos media hora antes uns fotómetros como estos, que os traía para poder enseñarvos se queredes velos. Deixo yo solto por aí. Nós o que temos que facer é intentar facer con máxima exactitude todo ese recorrido para poder puntuar o mellor posible. Estas probas facedas en carreteras normais, nas que pode haber nas que tedes que respetar os límites de velocidade e tamén pode venir un coche que vaya al trabajo ou al supermercado. Alguna vez ides tan lentos que para cumplir os vosos tempos tedes que entorpecer o tráfico habitual? Sí, alguna vez pode pasar, pero a maioría das veces intentamos non interrumpir. Sempre vamos cas medias de velocidade da estrada. É frecuente que atopedes animais, camiones e tractores que entorpezcan o camino? Sí, hai veces que casi todos os tramos de algún rally sempre temos un coches que van para o traballo, hai tractores, vacas, pode pasar calquer cousa na estrada. Se é así, como o solucionades? Cando nosotros podemos adiantalo, o que facemos é adiantalo e intentar volver a colocarnos no noso tempo habitual para poder seguir facendo o mellor tempo posible coller a mellor puntuación posible para nosotros. Recordas algún caso anecdótico? Sí, mira, recordo en Suiza. En Suiza salimos dun tramo, pasounos unhas vacas dun campo para outro que iban pastar, iban elas solas, e non foi moi imposible, atraseime moito. Entonces despois tuve que apurar moito para poder volver a poñerme no meu tempo. Lo que nos hacen es, nosotros miramos todos los cruces y todo, los podemos marcar y ver todas las rotondas. ¿Ves? Esto que está más sombreado ya es el tramo, pero por aquí es el enlace, después empieza. Y nosotros vamos poco a poco y tenemos que cumplirlo lo mejor posible para poder hacer los controles secretos lo más exactos posible. Shirley, as aficións veñen de algún sitio. Na túa casa había paixón por o mundo do motor ou por que iniciaches nese mundo? Na miña casa estaban meus pais que xa corrían regularidade, pero con coches clásicos. Entón, houve un día que querían meterse neste campeonato, querían meterse a facer eléctricos, pero a miña nai polo traballo non podía ir. Dixen eu que iba eu e desde aquela sigo aí. A que idade foi? Eu empecé no 2022, que con 26 anos, teño 30 ahora. En China fuches a primeira muller europea en gañar un tramo. Hai poucas mulleres que compitan, non? Se así, por que crees que se debe? Sí, hai poucas mulleres que compiten, pero de piloto. En cambio, hai moitas mulleres que van de copiloto. Eu creo que fai anos sempre se iba o meu volante e a muller sempre iba ao lado. Entonces, foronse acostumando a eso e por eso van máis de copiloto. Pero a min gustaríame que cada vez foran máis mulleres piloto ao volante para poder decir, pois tamén valemos para isto. O teu pai é o copiloto. Durante as carreiras, de que soedes falar? Ou só pensades na carreira? Intentamos pensar só na carreira, porque cando estamos no coche, calquera distracción pode ser importante. Moitas veces, mira, no anterior rally que fomos, en Eslovenia, houve un momento que íbamos falando, e pasámonos un cruce, pasámonos uns cantos kilómetros, 5, e cheguei tarde ao control horario e penalizáronme por culpa diso. Entón intentamos falar o menos posible e ir bastante concentrados. Como decidestes quen é o volante?
Meu pai ao vir de copiloto xa con miña nai, eu coincidiu. Meu pai tamén gusta ser máis copiloto que piloto, entón tocoume. Pero bueno, a mí tamén gustame máis o lado do piloto. Entonces, vais bien. Sí, No, non vais. vamos moi ben. Gracias. Nomearon vos cidadáns honoríficos da cidade china, Anqing. En que consistiu a ceremonia e por que os nominaron? Nomináronos porque o ano pasado habíamos ganado nese tramo. Entón, na entrega de trofeo de premios, deronos un diploma e unhas cerámicas antigas de China para celebralo. E nosotros sentímonos moi orgullosos. Grazas. Na carreira de Suecia retrasastes a saída por un problema no coche. Cal foi ese contratempo? Non foi exactamente un problema co coche, o problema tivémonos cas salidas. A hora da salida aquí nos veñamos acostumados do Campeonato de España. E ao ser o Campeonato do Mundo era diferente e podíase salir de forma autónoma. Cada un podía ir a hora que quería e ao estar acostumada aquí a España que dábame a cada minuto que tiña que sair foi o problema que tivemos. Gracias. En Islandia dixestes que teníades problemas durante 6 carreiras e finalmente vos adaptastes ao Hyundai Kona EV. A que se deberon esos problemas? En Islandia non foron uns problemas de tempos. Nós pensábamos que íbamos... Porque os tempos son secretos. Es sempre, despois dun tempo, colganos os resultados. Entón, nos pensábamos que íbamos ben, pero era problemas dos nosos aparatos. Despois tivemos que recalibrar e empezamos a ir mellor. Grazas. Sabemos que no Rally de Valencia houbo 11 tramos nos que sumaste 305 kilómetros. Eses kilómetros fixéronse nun día ou en varios? Case sempre faise en 2 días. Sempre nos dan o viernes pola tarde e o sábado. Pero, por exemplo, este fin de semana que ven vou ir correr a Llanes. En Llanes acortaron e van facer todo nun día, todo o sábado. E eses kilómetros son... Esos kilómetros, perdón? Si, en un día, ¿cuántos kilómetros? Igual hacemos los 300 y pico kilómetros, 400, no muchos más. ¿En un día? En un día. Lo veo mal, ¿eh? A ver, casi siempre se fan en 2 días, pero esta vez va a ser un... Vale, gracias. A ti? Cantos días tedes que botar fora da casa cada vez que ides a unha competición? Solemos votar sobre 4 ou 5 días. E cando vamos a China é unha semana e pouco, máis ou menos. E como compaxinas ese tempo cos teus traballos ou estudo? Pois teño que deixar todo de antes, teño que estudar antes, e teño que deixar os traballos, solo traballar o fin de semana antes para poder ir. Gracias. A ti? Os ecorrallies cada vez están máis extendidos por todo o mundo. En que países lembras que fostes? E cales te impactaron máis? E por qué? Eu fun a Suecia, Chequia, Eslovenia, Islandia, Escocia, China e Portugal. Creo que non se me olvida ningún. O que máis me impactou foi Suecia, gustoume moito porque había moita neve, nunca había corrido na neve. Islandia había moito volcán tamén erupcionado, entonces despois quedábase a lava e pasábamos por encima dela. China, pola súa cultura, era bastante bonita. Alguna vez os dá tempo a facer un pouco de turismo? Moi pouco, moi pouco. A min gustaríame quedarme un día máis para poder facer máis turismo, a verdad. Gracias. A ti. Seguro que coñecedes moita xente durante as competicións. Que é o máis bonito? Coñecer xente, outras culturas, paisaxes. A min gustame todo en xeral, pero o que máis me gusta é coñecer a xente nova. E a relación cos outros competidores, que tal é? Pois somos bastante unidos, levámonos todos moi ben e sempre estamos bastante xuntos, pero moi ben, levámonos moi ben todos. Gracias.
Hyundai Kona, Mitsubishi, Hyundai Ister, Nio... Eses son os coches cos que participastes. Deles, cal foi o que máis che gustou e por qué? Sempre se ten un bo recordo do primeiro coche. No teu caso, é así? Sí, a ver, o coche que máis me gustou foi o Nio, pero porque facíame moita gracia que tiña como un muñequito dentro do coche, podías falarlle e ele contestabache. Entón facíame moita gracia, gustábame moito. Como un ChatGPT que te contesta. Sí, igual. Además tiña unha carita e estaba moi ben. Hubo un momento que hasta sin querer dinlle un golpe fixo au, entón era moi simpático. Pero o meu preguntaxeme por o meu primeiro coche? Sí. O meu primeiro coche que na minha primeira competición foi un Dacia Spring. Teñolle moito cariño, pero o coche que máis cariño eu teño é o Volvo XC40, que é o co que conseguín ser campeona de España. Teño moi bons recordos con el. Vale. E o Hyundai Kona te gustou? Sí, el Hyundai Kona es con el que intento correr ahora, siempre. Ah, vale. Gracias. A ti. Agora os coches eléctricos están cada vez máis estendidos na vida diaria. Que che gustan máis, os coches de combustión ou os eléctricos? Veste alguna dificultade aos eléctricos? A min gustame máis ninguna cousa nin a outra, gustan os híbridos enchufables. Os que ten un motor de electricidade para andar pola cidade e os que ten un motor de gasolina para poder viaxar. Por eso gustame máis. E si, vexolles problemas aos eléctricos, sobre todo a hora de viaxar, é un pouco complicado porque tardanse bastantes máis horas por ter que recargar e é máis lento. Gracias. Mira, en China, o coche marca Nio, entendemos que volo prestaron a organización da competición. Os coches nos outros casos, tederos que comprar ou os lo cede alguén? Nos lo suele ceder algún concesionario, deixanos o coche ou algunha marca a cambio de patrocinio. A cambio de patrocinar o seu concesionario, deixanos para algunha carreira. Vimos que a Secretaría Xeral para o Deporte de Galicia vos patrocina. Tedes máis colaboradores. En que consisten os patrocinios? Temos máis patrocinios que... Bueno, perdón. Temos máis colaboradores que, como por exemplo, a Real Federación Española de Automobilismo, o Clínica Dental 2000, Fonca ou Semana Santa de Viveiro tamén nos patrocina. En que consisten? Pois consisten en que eles danos unha axuda económica para poder pagar as inscricións ou os vinilos que lle poñemos ao coche ou algún aparato tamén a veces cando nos fai falta para esas cousas. Gracias. A ti. Shirley, de todos os títulos que ganaches, cal foi para ti o máis importante? E por qué? Para mí o máis importante foi cando fun campeona de España. Ese costoume moito, luchei no bastante, foi co Volvo XC40, fora en Madrid. En Madrid fora o meu último rally do campeonato e puxeme moi contenta ese día. Gracias. Temos unha pregunta que non ten que ver cos ecorralis. Por que chaman ao teu pai Cubo? O meu pai chamanlle polo seu tataravó. O seu tataravó tiña unha panadería. Nesa panadería habían comprado un forno que chamaballe a ese forno cubilote. E desde aquela empezaron a chamar, pero creo que era para metal, o que pasa é que non sei que iba a facer nel. Pero aí empezaron a chamar ao meu tataravó, ao meu avó, ao meu pai e así sucesivamente. E volvendo á túa afición, seguramente algún tramo corriches pola noite, non? Sí. Gustache máis de día ou de noite? A min gustame máis de noite, porque na miña modalidade, ao haber tanto tráfico aberto, gustame máis pola noite porque a xente xa está na súa casa e non me molesta. E tamén porque gustame para que coas luces vexo máis cando veñen os coches de frente e todo iso. O que pasa é que moléstame un pouco máis porque salen máis os animais á carretera, á estrada, perdón.
¿Tes algún ritual preparatorio antes de afrontar alguna carreira? Sí, antes de cada tramo, nós o que facemos é presinarnos e chocámonos os puños un co outro. Sempre. Shirley, xa levas un tempo competindo nesta modalidade, gustaríache cambiar, o sea, dar o paso a outra competición, por exemplo, de rallies de motor, de gasolina, motos, etc. Sí, gustaríame algún día cambiar a regularidade de sport. Tería que ser a estrada pechada e a velocidade máis alta. Sería o mismo, pero ca estrada pechada e con máis velocidade, bastante máis. O sea, non te interromperían tanto. Claro, non me interromperían. Pero sería máis complicado chegar a esas medias. Bueno, vale, muchas gracias. A ti? Shirley, para rematar, como ves o teu futuro neste deporte? Os teus estudios ou trabajos estarán relacionados co mundo dos ecorrallies? Non, eu son protésico dental, estudio psicoloxía e odontoloxía. A psicoloxía estou terminando a semana que ven, espero terminala. Non está relacionado con o mundo do motor, pero sí que me gustaríame nun futuro estar nunha comisión da federación ou algo así. Gracias por venir al Colegio Landro para que te hagamos esta entrevista. Muchas gracias a vosotros.